Colabod día neste vídeo a explicar como se calcula a prestación económica en caso de enfermidade común ou accidente non laboral. Aclaracións previas: Esta baixa determinará o doutor ou doutora de familia. O parte de baixa debe ser entregado na empresa nos tres días seguintes á súa expedición. e o parte de alta o día seguinte é a mesma. A persoa traballadora percibirá unha prestación económica reducida mentres dura a situación de IT. Esta reducción aplícase tomando como referencia estes mínimos legais. O primeiro, segundo e terceiro día da baixa cobrará 0 euros. Do cuarto, décimo quinto día da baixa, que son 12 días, percibirá o 60% da base reguladora que vai a cargo da empresa como complemento IT. Do día 16 ao día 20 da baixa, e dicir 5 días, percibirá o 60% da base reguladora a cargo da entidade xestora da Seguridade Social ou Mutua e a partir do día 21 en adiante ata un máximo de 540 días, é dicir, un ano con posible prórroga de seis meses, percibirá o 75% da base reguladora a cargo da entidade xestora da Seguridade Social ou mutua. Para calcular a base reguladora sobre a que imos calcular o subsidio, necesita saber cal é a base de cotización por contingencias comuns do mes anterior, mes anterior completo. Tomamos como referencia esa base e dividimos entre 30 se a retribución é mensual ou o número de días que teña o mes anterior se a retribución é diaria. A baixa empezará a contar a partir do mesmo día en que se emite o parte de baixa. Agora imos facer dúas simulacións prácticas, primeiro calculando a prestación económica a mínimos e segundo aplicando unha mellora establecida por convenio igual ao 100% da base reguladora. Cálculo da prestación económica a razón de salario mínimo legal. Ben, temos unha traballadora, Mariña, que está de baixa por enfermidade común, do 3 ao 25 de abril. Imos calcular o importe da prestación económica. Para este cálculo precisamos ter a nómina de Mariña do mes anterior a baixa para poder ver a BCC que corresponde, verificar o día de baixa e alta, contar ben os días e ver se o convenio colectivo de aplicación establece ou non condición máis beneficiosa. De non ser así, calculamos a mínimos. Comezamos o cálculo. Estes serían os pasos. Primeiro paso: tempo e causa cantos días e a causa da baixa. 23 días e causa gripe. Poñemos os días da baixa seguidos dende que comeza ata que remata. E agora aplicamos a teoría. Os tres primeiros días non cobra nada e os doce seguintes percibirá o 60% da base reguladora a cargo da empresa. Os cinco días seguintes o 60% a cargo do inso mutua e os tres últimos días o 75% da base reguladora a cargo do inso mutua. Segundo paso, cálculo da base reguladora diaria. Aplicamos a fórmula BCCC do mes anterior dividido entre 30 se a retribución é diaria ou os días que teña o mes anterior se é mensual. Imagina que a base do mes anterior son 1.367 euros. Dividimos entre 30 días e os resultados son 45,57 euros, que é a base reguladora diaria sobre a que calculamos a prestación económica. Terceiro e último paso. Importe do subsidio. Os tres primeiros días igual a 0 euros. Os 12 seguintes calculamos o 60% da base reguladora a cargo da empresa. Os 5 seguintes, tamén o 60% da base reguladora, pero a cargo do INSS ou mutua. E os tres últimos días, da IT, o 75% da base reguladora a cargo do INSS ou mutua. A suma das tres cantidades sería o total bruto da prestación económica por IT derivada de enfermidade común, 567,32 euros. Agora imos calcular o mesmo caso, pero considerando que por convenio Mariña ten unha condición máis beneficiosa equivalente ao 100% da base reguladora. Os datos son os mesmos. Mariña está de baixa por enfermidade común do 3 ao 25 de abril, Comezamos. Primeiro paso, tempo e causa. Poñemos os días da baixa, do 3 ao 25, e aquí marcamos as porcentaxes coa condición máis beneficiosa. Do primeiro ao decimoquinto día da baixa, percibe o 100% da base reguladora a cargo da empresa. Do día 16 ao día 20 da baixa, o 60% a cargo do insum mutua. E un complemento do 40% a cargo da empresa. E nos tres últimos días, o 75% a cargo do insón mutuo máis un 25% a cargo da empresa para complementar o 100%. Como vedes neste caso, dendo o primeiro día ata o último día da baixa, percibo 100% da base reguladora. No segundo paso, calculamos a base reguladora que é igual que no caso anterior, BCCC do mes anterior, dividido entre 30. Terceiro e último paso, importe da prestación. Os 15 primeiros días, percibe o 100% da base reguladora a cargo da empresa, que son 683,55 euros. E os cinco seguintes días, sería o 60% a cargo do INSS ou mutua, 136,70 euros, máis o complemento por convenio do 40% da base reguladora, sendo 91,15 euros. E por último, nos tres últimos días da IT, percibiría o 75% da base reguladora a cargo do INSS ou mutua, e 102,54 euros e o complemento a cargo da empresa 34,17 euros. A suma de todas as cantidades ascende a 1.481,11 euros. As cantidades marcadas en verde van a cargo da empresa. As cantidades marcadas en laranxa van a cargo do INSS ou Mutua. Pois ben, se agora comparamos este cálculo a máximos co anterior a mínimos, vemos a gran diferencia bruta existente. É moi importante que os convenios colectivos contemplen condición máis beneficiosa en caso de IT derivada de enfermidade común ou accidente non laboral. Xa que, de non ser así, a persoa traballadora sofre unha gran perda económica no neto mensual mentres dura a IT. Moitas grazas, un saúdo.